Galeguidade pura. Pero, por favor, exámenes a esta edad. No te resbales, Vanessa. Hai xente que pensa que o leite nace nos supermercados. Pues, por ejemplo, yo sería de eso. No. Aquí o que hai que poñerse a traballar. Voy aprendiendo. ¡Ay, qué divino, por favor! Pero es una monada. ¡Germán, por favor, Germán! Por favor, sal. Esto va a ser un desastre. Lo siento, Vanessa. Bueno, vamos a buscar máis ingredientes. Aquí estamos en ello, ¿eh? Canda sopa sabe ben, ven algo atrás moito mellor aínda, que é o cocido. Yo esto lo veo como una clase, un máster de Masterchef. Benvidos á miña gran cidade, Corazón Galego. Xa sabemos que sentirse galego é un motivo de orgullo que debemos reivindicar máis. Por iso, como ademais de ser orgullosos, tamén somos xenerosos, propuxémonos compartir a nosa galeguidade coa xente de fora do país. Hoxe tócalle a un alumno avantaxado que gozou de Baiona como a un neno en Reis. Es que todo me parece emocionante. La piedra, el césped, un magnolio. ¡Qué ideal! ¡Ah! ¡Ay, la pinta! Tienes que intentar no ver para abajo, porque se supone que lo increíble es que dominas tantísimo que miras para arriba. Fraga vino a saludar y yo estaba terciando con el percebe y me saltó el percebe. ¡Ah! Pero Rafa, de verdad, que me has dejado abandonado. Hola, ¿qué tal? Salud. Encantado, un placer. Chao, mi amor, chao. Y guapa tú también con tu traje de flores. O sea que yo vine 500 años después a devolver la visita. Boris Izaguirre viaxa agora a Odeza para descubrir de preto a nosa identidade e conquistar o seu corazón galego. Pero, por suposto, non podía facelo só. O seu carón guíao unha anfitrioa de luxo, Vanessa Bouza. Vanessa Bouza, modelo, cantante e concursante de realities. Esta ferrolá comezou no mundo da moda sendo moi nova e axiña destacou como modelo de pasarela e imaxe de campañas, combinando esa etapa cunha traxectoria como cantante en orquestras por toda Galicia. Participou en programas como Casamos e A Miña Familia Pola Túa, pero a súa popularidade disparouse ao participar en Gran Hermano e Gran Hermano Dúo, onde se amosou tal calé, directa e sen rodeos. Agora regresa a TVG cun reto nada doado: galeguizar a Boris Izaguirre. Pero es que no sé quién llama. A ver. Sí, diga. Boas, Boris, que tal? Son Vanessa. Non sei se te das conta de quen son. Ay, Vanessa, por supuesto que sé quién eres. Te he visto mucho en Gran Hermano. Eras fan ou non eras fan? Bueno, un poquito, pero puedo serlo más. Mira, eu te traigo unha proposta da Televisión de Galicia que é galeguizarte. Entonces, me encantaría poder contar contigo. Non sei como te vai, como estás de plans. Hombre, la verdad que yo estoy medio galeguizado, porque sabes que yo voy a Luar todos los viernes y llevo 33 años casado con un gallego. Pero quero facerte máis galego que un galego, fíjate. Ainda máis. Ainda máis. Pues me parece muy bien. Pues vamos a por ese ainda máis. Biquiños. Biquiños. Chao. Oye, pues mira qué buen plan. Me voy a Galicia. Boris Izaguirre, escritor, guionista e presentador. Un creador brillante e inconfundible que conquistou a televisión española desde Crónicas Marcianas e que chegou a ser finalista do Premio Planeta. O seu vínculo con Galicia naceu nos anos 90, cando veu traballar como guionista e entrou en contacto co audiovisual galego. Neses anos colaborou co que sería o seu grande amigo, Xosé Manuel Piñeiro, en Supermartes, e, sobre todo, coñeceu o vigués Rubén Nogueira, o seu actual marido. Tras a visita a Baiona con Rafa e o seu papel de xurado no Luar, semella que a súa galeguización é arar en Barbeito. Pero en todos estes anos, Boris nunca renunciou á súa identidade venezolana. Conseguirán Vanessa e Mailodeza espertar o seu corazón galego? Vanessa,
pero qué alegría. Pensaba que no te iba a encontrar nunca. ¿Pero por qué me dices Mi eso? amor, no sabes las turbulencias. Yo pensé que me quedaba en Madrid, de verdad, del susto que pasé en el avión. Pois eu estou super agradecida de terte aquí con nós porque temos unhas experiencias maravillosas ¿Experiencias? para ti. Sí, unhas experiencias únicas e que se van a enamorar de Galicia. Ya estoy enamorado bastante de verte. Te voy a dar un beso porque la verdad que es mejor manera de saludarnos. ¡Mua! Pois nada máis coñecer a Boris notei feeling porque é unha persona moi cercana, é unha persona que te facilita moitísimo todo e de verdad que é un amor traballar con él e compartir todo con él. Lo primero que pensé fue, bueno, somos bastante distintos, ¿entiendes? Superou todas as expectativas que podía ter sobre él. Ella está en un momento de su carrera que yo no estoy en la misma situación. Pois mira, teño un montón de experiencias que che van a encantar. Eu creo que hai que che poñerse a proba porque creo que tes un potencial grande. Vanessa, te veo más exigente de lo que parece. Que sepas que ainda por enriba hai exames, así que se non aprobas os exames, non hai carné de corazón galego, Boris. Pero por favor, exámenes a esta edad. Vanessa debe guía lo divo venezolano a través de 6 experiencias. En cada unha delas, Boris aprenderá da man da súa anfitrioa e de representantes da comarca, que exercerán de xuíces. Ao remate de cada experiencia, o convidado enfrontarase a un exame sobre o aprendido e a veciñanza que o guiou porá unha nota a súa implicación e desempeño. Pero aínda que supere as 6 experiencias con éxito, non pode cantar vitoria. A decisión final de se gaña o carné de corazón galego ou non está únicamente nas mans de Vanessa Bouza. Conseguirá Vanessa galeguizar a Boris Izaguirre?